Creo que estou namorado. Dos teus dous ollos azuis. Son como da cor do ceo. Cando se apartan as nubes. Nesa beleza celeste. Pérdome cando te miro. Que fácil é confundilos. Coas ondas No mar de Vigo. Ola, celtismo. Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unilo aínda máis e crecer xunto cun celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en a banca Balaídos. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en a banca Balaídos. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna. As Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. A banca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en a banca Balaídos e acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista ás Celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol feminino do club, con todas as vantaxes que xa coñeces ademais dunha bufanda de as Celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador. Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros.
Nesta tempada, as 3 modalidades inclúen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse carné celtista abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista as celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de rexistrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovacións e altas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente á banca Balaídos, agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta. Guess you're one of those who choose the easy way, the Glory Brigade. You're in it to win it. That's not what this is about. This is about a feeling of belonging. Only for those who don't give up on their origin. But listen, don't worry about me. You worry about yourself, mate. Support your fucking local football team. Saudos, que tal? Moi boas tardes, benvidos ao Estadio Municipal da Lomba, benvidos a Celta Media, benvidos ao que vai ser o segundo encontro amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25. O meu carón, Juan Recondo nos comentarios. Boas tardes, Juan, que tal? Boas tardes, José, que tal? Moi ben, con moitas ganas, supoño, non? Como a fin de pasada, non? Con ganas de seguir vendo a este Celta de Claudio Giraldez noutro escenario. Non xogamos na casa, isto non é Balaídos, isto non é Barreiro, isto non é a Madroa, non é a Fauteza, pero o Estadio Municipal da Lomba é como a casa do Celta, porque hai que recoñecerlle aos seareiros do Salnés, nesta zona de Galicia, o agarimo que lle gardan o Celta. Estámoslo notando, Sí, a verdade é que sí, é unha auténtica maravilla vir aquí, poder ver, estar no partido do primeiro equipo aquí. Vemos que a afición do Celta aí por onde vai nunca defrauda. Bueno, moita ilusión, moitos cativos coa súa camisola do Celta, que é importante, e que ese celtismo pois siga crecendo e siga identificándose como nestes últimos momentos pois parece que vai crecendo. Gústanos moito iso, a xente nova, os cativos, moitos cativos na Lomba hoxe, esta tarde, para ver o segundo encontro amigable do Celta. Juan, imos cos 11 porque quedan minutiños para que comece o encontro, ata 3 minutos, conto polo meu reloxo. Aí temos o 11 inicial do Celta, con Marc Vidal na porta,
liña defensiva, 3 centrais, polo que vemos, Manquillo, Starfel, Jailson. Javi Rueda vai estar nun costado, outro costado para Sergio Carreira. Veremos que tal aí Sergio Carreira na esquerda. Mingueza, Damián van xogar por dentro, e arriba védelo aí, Aspas, Dubicas, Cervi. Que che parece, Juan, 11 do Celta para esta tarde? Bueno, creo que é un equipo moi compensado como sempre que Claudio pois saca un 11 terreo de xogo. Veremos como desenrolase sobre todo Sergio na banda esquerda. Penso que noutras pretempadas pois xa xogou algún partido aí e sobre todo o seu talento ofensivo pois creo que o fará seguramente seguro de moi ben. Despois pois, bueno, un medio campo igual un pouco non habitual, sobre todo pola posición de Mingueza, un xogador que pode aportar moito no plano ofensivo. E bueno, veremos como vai desenrolándose, como van cargando as pernas os xogadores e como vai dándose o encontro. Vemos xa os xogadores saltando o céspede do Estadio Municipal da Lomba, soando Oliveira dos 100 anos. Dicíamolo antes, Juan, non estamos na casa, pero a Lomba é a casa do Celta tamén. Sí, sen ninguna dúbida. Ao final o celtismo é moito máis que Vigo, o celtismo está en todos os lugares, en Galicia hai moitos lugares onde a xente identifícase co Celta. É unha auténtica pasada ver como están as bufandas ondeando, como está a xente con súas pancartas, as bandeirolas. Bueno, unha auténtica maravilla poder estar aquí disfrutando deste encontro. Sen dúbida, vemos aquí na pantalla xa o 11 do Vizela, o rival do Celta no día de hoxe, con Roberto na porta, João Reis, Reiner, Jota, Italo na liña defensiva, Diogo Nascimento vai estar no pivote, Bastunov e Semedo xogando por dentro no medio, a un costado vai estar Ramos en ataque, outro Eber Pena, coñecido pola afición galega, no Racing de Ferrol lóxicamente moito, e Lopi vai estar en punta no banco do Vizela, mencionámolo, Rubén de la Barrera, entrenador galego, Juan. Sí, un entrenador de un nivel altísimo que seguro que esta tempada pois va a levar ao Vizela a estar nas posicións altas da táboa. Vai ser un partido, penso que é interesante porque van a estar dous adestradores que lle gusta ter o balón, que lle gusta ter o control do partido. Probablemente pois o Vizela dispoñase nun 4-3-3. Bueno, veremos como levan os dous equipos, poder ter a posesión do balón, poder hacer presións altas, seguro que vai ser un encontro, polo menos penso que é atractivo para o espectador. Moi atractivo seguro, contámoslo aquí en Celta Media. Trocan os bandeiríns, os capitáns do Celta, lóxicamente Iago Aspas, tamén do Vizela, ese dorsal número 6 Jota. Tamén temos que comentar, Juan, antes de que comece o partido, que hoxe estamos de estrea. Hoxe o Celta está a estrear a nova camisola celeste. O outro día contra o Benfica vimos como xa portaban a camisola visitante, hoxe coa nova celeste. Sí, a verdade é que sempre que saia celeste sempre é bonita, independentemente de quen a leve e como, pois unha equipación bonita, elegante, e que seguro que eu penso que vai darnos moitas alegrías esta tempada. E mira, ahora antes de que comece o partido, contámolo en directo, vedes aí nunha das tribunas do Estadio Municipal da Lomba unha pancarta, Manu e Coti sempre arlequinados, dous xogadores, bueno, con moita historia no Arosa. Agora mesmo Cotilla no centro do campo, saudando ao graderío do Estadio Municipal da Lomba. Celtistas ambos os dous, tanto Manu Taboas como Sergio Cotilla, que reciben este agarimo, este detalle, non? Pola súa traxectoria no Arousa. Hoxe recordamos, lóxicamente, supoño que todos os seareiros que nos están vendo en Celta Media saberán que a Lomba é a casa do Arousa, Juan. Sí, a verdade é que eu alegrome moito de ver a Sergio aí, o coñezo de a súa etapa no Rápido de Bouzas, coincidín con ele, aparte de ser un magnífico xogador e unha gran persoa, que fixo unha carreira aquí espectacular. E bueno, tanto como Sergio como Manu son ex-xogadores da canteira do Celta, estiveron varias tempadas aí. Sí, esperamos que este ano pois o Arosa poda dar un paisiño máis, poda estar esta pelea tempada pois pelexando nos postos altos e que poidan pois esta cidade como Vila García, que ten tanto fútbol e tanta historia, por dar ese paisiño que están buscando cara a segunda federación. Vemos aí a Manu Taboas, vai recibir tamén un agarimo por parte do clube do Arousa antes de que comece o partido entre o Celta e o Vizela.
Aplauso tamén forte para Manu Taboas, moitas temporadas defendendo a portería do Arousa. Asinou polo Céltiga en preferente. Porteiro vigués, dicíalo tamén, canteirando Celta, no Celta B, aquí que se estivo tamén de dar aí o salto, pero segue en activo, arraigado aquí en Vilagarcía de Arousa. Vemos os dous aí xa con Manu e Coti e os fotógrafos pois formando parte, non, dos prolegómenos deste partido que tamén é unha festa, casualidade ou non, Coti e Manu tamén forman parte da familia do Celta. Tal cual, eu recordo, seguro que moitos cigareiros tamén, esa coleta famosa que a coleta de Manu Taboas. A coleta de Manu Taboas aí nos descansos de Balaídos cando era cativo facendo palomitas, bueno. Manu Taboas adestroume, bueno, era adestrador de porteiros cando eu xogaba no Independiente, de infantil, cadete. Gardolle tamén moito agarimo a Manu e a Coti tamén polo seu paso polo Rápido e tal, que sí. Coñecidos polos seareiros do Celta. Sí, xente excepcional con moito celtismo transmitindo tamén por todos os lugares a donde van bueno, desexámoslle toda a sorte do mundo nos seus seguintes proxectos, nos seus seguintes obxectivos e darlle gracias por todo o que han aportado o que aportaron o fútbol galego. Tamén hai que dicir que é lóxico, non? Estamos nun partido amigable, pretempada, na casa do Arousa. O Arousa acolle aos dous equipos hoxe, tanto ao Celta como ao Vizela, e tamén aproveita o club do Salnés para recibir pois o agarimo de todos, non? E facerse ver tamén, que isto tamén é bonito. Sí, a verdade é que estes últimos anos, sobre todo tanto no primeiro equipo como no fútbol base, están crecendo moito, traballando moi ben, as relacións sobre todo son excelentes, bueno, é penso que ahora mismo unha referencia no fútbol base galego, como creo que unha zona como Vilagarcía que abarca tanta xente, pois poda desfrutar do fútbol, crecer os cativos aquí no Arosa, e que, bueno, creo que é importante que teñan ese recoñecemento que creo que é sobre todo merecido. Sen dúbida, recoñecemento para o anfitrión na tarde de hoxe, para o Arousa. Está ahora así xa a piques de comenzar o encontro, vai ser, recordámolo, o segundo encontro amigable do Real Club Celta neste verán, nesta pretempada 24-25. Hoxe estreamos a primeira equipación, a celeste, vemos aí repetido pois algún momento dos prolegómenos do encontro, cando xa roda o balón no campo da Lomba. Comezou o partido, xoga o Vizela cara atrás, dicíamolo antes, hoxe o Celta estreando a primeira equipación, a nova camisola celeste. Aproveito para recordar rapidamente que podedes, lóxicamente, mercar a camisola do Celta na tenda oficial do clube, tamén na páxina web. Aí o rexeite xa na primeira acción ofensiva do Vizela, quere botar o balón a campo contrario Cervi. A loita é de Tasos Dubicas, cae o dianteiro grego e vai haber falta. Interesante tamén ver, agora que xa podemos falar do acercamento das posturas de forma oficial, e contar con Borja Iglesias xa como xogador do Celta de forma oficial neste plantel, como vai ser esa competencia bonita entre Tasos Dubicas e Borja Iglesias, dous dianteiros moi bos os que temos para esta tempada, Juan. Sí, a verdade que sí, eu penso que Borja é un dianteiro dun altísimo nivel, ven de facer pois moi boas campañas nestas últimas tempadas e, bueno, penso que é unha ilusión moi grande para o celtismo poder contar cun dianteiro dese gran nivel que ven a sustituir pois presuntamente a Larsen. Ollo a falta, precisamente falando de Dubicas, e chega o gol do Celta, marca Tasos Dubicas, estaba analizando o seu rol no equipo Juan Recondo. O centro é de Damián nesa falta lateral dende o costado esquerdo, que ben presenta o pé Tasos Dubicas no primeiro pau, Juan. Son cousas que fai moi ben o dianteiro grego Tasos Dubicas. Gol do Celta nos primeiros intres e aproveita a primeira que ten. Falando de Borja Iglesias e como vai sumar o equipo, penso que Tasos Dubicas vai ser unha gran revelación esta temporada. É un dianteiro que
manexa moi ben o contacto, fixo agora un desmarque de ruptura moi bo, e ao final o que ten é gol, está aí ben colocado, é un rematador, e bueno, creo que este ano temos un perfil de dianteiros tanto con Dubicas, Pablo e Borja de un altísimo nivel, de pois características diferentes que eu creo que van a aportar moitísimo o que busca Claudio. Fíxate, minuto 2 de encontro, gol do Celta, marcou xa Dubicas, vai por diante o conxunto de Claudio Giraldez neste segundo amigable da pretempada 24-25, contámolo aquí en Celta Media, cando hai falta prol do Celta. Vai mover o balón Jailson, xogando con Starfel. Manquillo, de volta con Starfel. Starfel insiste con Manquillo. Xoga pola dereita o Celta, estaba en fora de xogo Tasos Dubicas. Fai moito ese tipo de movimentos, o grego, dentro do fora de xogo, sae buscando sempre o espazo, Juan. Sí, ao final o Vizela pois está facendo unha presión alta, cos seus extremos de punta aos nosos centrais, e bueno, tal e como se dispón na seguinte línea, hai moito espacio á espalda e bueno, hai que aproveitalo. A verdade é que Dubicas é un xogador experto niso, creo que é unha das súas grandes virtudes. Ademais, bueno, creo que tamén é importante mencionar primeiro gol que hemos hoxe de balón parado, falta lateral, algo sí, que o equipo pois nestes últimos anos non foi tan forte como podería haber sido, e bueno, creo que é algo tamén a valorar, ir crecendo noutros aspectos do xogo e facendo gol de diferentes maneiras, é algo importante a seguir sumando de cara ao principio da tempada. Agora presión alta do Celta, propiciou ese saque de banda pro el do Vizela, xogando xa Diogo Nascimento. En curto o conxunto portugués, quere sair por dentro, vai a perder Diogo, hai falta, Suseitón, creo que sinala o colexiado do partido, vai ser posesión pro Vizela. Recordamos que marcou Tasos Dubicas no primeiro minuto de partido, Celta 1, Vizela 1-0. Xogando dende atrás, precisamente o Vizela, João Reis por dentro, Diogo Nascimento, pode conducir o dorsal número 10 do conxunto portugués, rebasa a liña divisoria, entrega para a dereita, este Italo, xogando con Ramos, agardando o Celta en bloque baixo. Comentábamolo moito, Juan, o primeiro encontro ante o Benfica, en moitas fases dos encontros estamos comprobando como Claudio quere analizar ben o seu equipo en diferentes fases, na presión alta e tamén en bloque medio baixo cando ten que avanzar coas liñas. Sí, ao final creo que é importante agora nestes momentos da tempada, sobre todo, é ir asustando pois diferentes mecanismos de relación de xogadores nos diferentes momentos, e bueno, eu penso que hoxe é un test importante ante un equipo como Vizela, que xa estamos vendo que é un equipo característico de Rubén de la Barrera, que quere ter o balón, quere ser protagonista, con moita mobilidades. Ao final, pois o medio centro métese na salida do balón, van alternando posición de laterais para facer saída de 3 ou salida de 4, e bueno, creo que é importante eso, que o equipo vai que presionar alto, e ver como vai respirando tamén, que non só sea capaz de robar en ese 5-4-1 que é moi característico de Claudio, buscando sobre todo pois estar xuntos, fortes, en canto se poda pois ir a posicións de presión alta para facer contraataque ao equipo rival. E que mira agora como aguanta o balón o Vizela, posesión longa do conxunto portugués, o Celta segue aí agardando en bloque medio baixo. Xoga João Reis con Diogo Nascimento, de novo João Reis polo costado esquerdo. O dorsal número 5 do Vizela buscando o dianteiro Lopi, Damián Lopi ante Starfel, quere meter o balón atrás. E o despexe de Javi Rueda, unha das novidades aquí no costado dereito, Javi Rueda hoxe pola dereita, recordamos Sergio Carreira pola esquerda, segue a facer probas, como é lóxico. Claudio Giraldez sacou de banda o Vizela, dende atrás aparece Italo, balón para Semedo con Ramos, pico do área do Celta, Ramos xogando cara atrás, hai unha bengala no fondo do Estadio Municipal da Lomba. Sí, penso que é moi importante iso que decía antes, ir comentando, pois, por exemplo, Vizela está tendo moita mobilidade na construción de xogo, sobre todo esa posición moi longa esta do Vizela, Sí, sobre todo a posición do número 5, João Reis, que vai alternando moito, pois estar máis dentro, máis fora, para xerar ventaxas e poder sair un pouco máis limpos. Vemos que sobre todo Damián e Mingueza están tendo que
sair moito de zona a corrixir eso, e vamos a ver como iremos corrixindo eso durante o partido. Agora parecía que podía montar o contragolpe o Real Club Celta. Houbo falta sobre Tasos Dubicas. Está o dianteiro grego tendido no chan. Sí, é moi golpe que penso que pode parar o encontro colexiado polo fume das bengalas. Pois a verdade que consultando con alguén do fondo. Esta hora xa ben metido, parece que vai por aí xa a Policía Nacional de camino para por un pouco de orde, eso, sí. Non queremos problemas de visibilidade. Sí. Perde o balón Jailson, con problemas o Celta aí saindo dende atrás, o balón buscando a Everpena. Bo rexeite, bo despexe de Manquillo. E xoga xa dende atrás o conxunto celeste. Jailson, hai unha falta agora sobre Franco Cervi, o defensor do Vizela, que vai ver o cartón amarelo no minuto 7 de partido. Sí, é moi importante, sobre todo o que estamos vendo, decíamos antes de Sergio, recupera o balón, hai un pase de cara e xa buscamos pois sair rápido hacia adelante. Creo que é unha característica moi clara dos equipos de Claudio, que en canto recuperan a pelota e poden, intenta xogar e contraatacar rápido, e máis que comentábamos antes, con xogadores arriba rápidos e dun gran nivel como son Iago, Dubicas. Bueno, creo que aí podemos facer moito dano, explotalo moito durante a temporada e seguir crecendo noutra característica do xogo, como acaba de facer agora Damián, pois claro, o pase largo a Sergio, que por un pouquiño marchouse. Por pouco non puido controlar ese balón Sergio Carreira. Vai ser saque de banda pro el do Vizela. Damián aí no medio do campo pouco a pouco vai gañando eses galóns que seguramente quere Claudio Giraldez, un xogador da confianza plena do adestrador, neste caso Damián. Agora presiona Iago Aspas, quere sair dende atrás o conxunto portugués. Diogo Nascimento, case todo pasa por este xogador, no conxunto de Rubén de la Barrera, o dorsal número 10 do Vizela, Diogo Nascimento. Sí, falábamos antes de comezar o partido que o Vizela tiña moitos xogadores dun perfil moi alto e físico, e cando ves un perfil de un xogador pois aí no medio do campo pequeno, pois por algo non? É un xogador que ves que está continuamente xirando a cabeza, vendo o xogo, ven onde está a ventaxa, e todo o fútbol ofensivo pois xa pasa por él. E respecto ao que comentabas antes, José, de Damián, bueno, Damián ao final os que levamos anos no clube o coñecemos moi ben, e a verdad que a prolongación de Claudio no campo, ¿no? Totalmente. Ten un ordenador na cabeza, está sempre ben colocado, sempre pensando, equilibrando o equipo en fase ofensiva e defensiva, e bueno, creo que este ano terá máis protagonismo seguro e seguirá medrando moito. Ollo a presión agora de Manquillo, foi boa, entrega para Iago Aspas, dous homes xa en riba de Iago, ten que xogar cara atrás, faino. E volta a empezar do Celta. Javi Rueda con Starfel, pide o balón Jailson, e dalle continuidade para que sexa Sergio Carreira. Levanta a cabeza Carreira, busca a Iago Aspas neste costado dereito, control, márchaselle un pouquiño a Iago. Estamos vendo como Rubén de la Barrera, moi activo aquí na zona de bancos junto a Claudio Giraldez, está a pedir moito aos seus xogadores, porque é lógico que o Vizela está hoxe aquí xogando contra o Celta buscando exixencia. É un equipo que acaba de perder a categoría na élite do fútbol portugués, van xogar na segunda división esta tempada 24-25, buscarán esa exigencia para, lógicamente, recuperar esa condición de equipo de primeira, Juan. Sí, por suposto, seguro que para eles é un test moi importante. Bueno, seguro que busca a Rubén esta tempada pois poder devolver o equipo pois a categoría na que estarán no alto da clasificación, e tamén o que comentábamos antes, equipo típico e característico de Rubén de la Barrera. En canto poden, presión alta, están pouco tempo en fases un pouco máis plegadas ou un pouco máis a expectativa, sabes que cando o balón viaxa un pouco afora pois fan unha presión moito máis intensa, e son duros e agresivos nos duelos. Vai no intentar o Celta ahora por mediación de Mingueza, o que corre é Dubicas, o pase non era malo de Óscar Mingueza, Dubicas sempre buscando ese espazo, non o conseguiu. O que consigue agora Franco Cervi é recuperar a posesión para os nosos, xogando atrás Franco Cervi con Marc Vidal, hoxe porteiro titular do Celta. Carreira, control de Carreira, apóyase en Damián, o de Ponteareas,
busca Manquillo para intentarlo de novo dende a dereita. Manquillo atrás con Starfel. Agora o que o espera é o Vizela. Jailson, de novo Carreira pola esquerda. Cervi buscaba o autopase, quizás tamén a Carreira por dentro de Sergio Carreira, que estamos vendo que polo momento, Juan, non está nada incómodo aí na esquerda. No, eu penso que Sergio ten unha capacidade ofensiva moi grande, sempre foi o seu punto máis forte. Bueno, ten capacidade de sobra tanto para salir el coa pelota, salir con pase, pareja, compañeiro, e sobre todo ao final o ter os extremos do Vizela, que saltar sobre os nosos centrais, pois ten espacio e tempo para recibir a pelota, en esas situacións de fora dentro, pois está xerando tanto el como Rueda ou Aspas aquí aberto na banda dereita, pois moito peligro. Final o Celta acumula moita xente na última liña, ahora mismo vemos pois ata 5 xogadores, bueno, é difícil de contrarrestar por parte do Vizela. Mira, outra vez Carreira precisamente pola esquerda, buscaba a parede con Franco Cervi, non atopou o Iago Aspas, que quere presionar aí, ten que xogar atrás o central do Vizela, Rinier, co seu porteiro. Roberto con algo de dúbidas, non quere saber nada da pelota. O porteiro do Vizela anticipa, se ven Sergio Carreira, vai ser saque de banda a prol do conxunto portugués. Recordamos que marcou Tasos Dubicas no primeiro minuto de encontro. Celta 1, Vizela 0. A asistencia de Damián para os nosos. De momento controlando o partido no Estadio Municipal da Lomba, con moi bo ambiente, con moitos siareiros no graderío do Estadio da Lomba. E recordarlle tamén a toda a xente que está vendo o partido en Celta Media que pode formar parte da familia celtista coa novidade do carné celtista. Este ano o clube quere ampliar a familia celtista, non só os socios que poden asistir a Banca Balaídos, senón tamén eses carnés celtistas. Ainda que non podades asistir a Balaídos, podedes formar parte da familia do Celta por tan só 30 euros. Toda a información na páxina web do clube, nas contas oficiais do Real Club Celta. Xogando Starfel con Jailson para Sergio Carreira. Carreira buscando a Cervi, está ben marcado aí por Jota, anticípase o capitán do Vizela e perde o balón o Celta. Atento aí, rápido Iago Aspas a piques de roubar o balón, non foi quen de conseguilo, e ataca pola esquerda o Vizela. Vai ver pena, pon o balón á área, o control non é bo de Damián Lopi, pero a xogada continúa, o rexeite de Carreira, caelle a Diogo Nascimento, perde o balón o 10 do Vizela e fai falta táctica. Enfádase Rubén de la Barrera aquí, vémolo abaixo na zona de bancos, pero a falta foi clara, estragouse a ocasión para o Vizela. E polo momento, Juan, non está a sufrir moita posesión do conxunto portugués, o que estamos vendo, pero o Celta tampouco está a sufrir demasiado. Non chega con claridade o Vizela ata o momento. Sí, sobre todo están contrarrestando moi ben tanto Javi Rueda como Sergio, pois os movimentos e vantaxes que van sacando por fora. Agora aquí pois Manquillo saíu moi ben a unha posición fora, a pesar que sacara a centro o Vizela. Bueno, tamén comentar que sobre todo eu penso que tanto Franco Cervi como Iago, pois creo que son dos pedazos claves. Ao final, tal e como xogan eles cunha presión moi alta, intentando emparexar, pois todos eses movimentos, cando o balón vai afora os carrileiros, pois teñen aí moita ventaxa tanto en ruptura como en apoio. Esos movimentos pois un pouco complementarios e diferentes tanto en apoio como ruptura, pois creo que o que está xerando un pouco máis de ventaxa de cara a chegar a zonas de finalización. Lóxicamente, pois as pernas penso que empezarán a pesar esta semana cunha carga máis alta, e bueno, é normal que todavía non saian os mecanismos o 100%. Mancouse aí un xogador do Vizela, non ten nada, vai ser reanudar o xogo de seguido. Falas das pernas, do cansancio na pretempada, son encontros amigables, son encontros de preparación, e temos que recordar que hoxe estamos xogando aquí en Vila García de Arousa, no Estadio Municipal da Lomba, o segundo encontro amigable, pero o Celta espera, e non está ben en Celta Media, porque ímoslo contar todo o que suceda na pretempada do Celta e de lo vivir aquí en Celta Media. Partido o martes ante o Sporting de Xixón na Cidade Deportiva Fouteza, e o venres tamén na Cidade Deportiva Fouteza outro encontro ante outro rival portugués, que vai ser o
Gil Vicente. Que che parece, Juan? Falábamos tamén disto o fin de pasado, moitos encontros amigables os que programou Claudio Giraldez. Sí, ao final, bueno, o que se busca un pouco o facer as pretempadas pois buscar diferentes tipos de estímulo, diferente tipo de carga moi acumulativa que vaya dando pois esa adaptación do corpo, tanto a nivel físico como mental, como de modelo de xogo ao equipo, ¿no? Pois ao final é a terceira semana, unha semana de 2 partidos que é importante para que xa empecen a acumular pois carga máis alta de partidos. E bueno, sobre todo para os adestradores, pois é moi importante como o que comentabas antes, ir enfrontándose a diferentes tipos de rivais, claro, que che aporten pois diferentes modelos de xogo, diferentes mecanismos para tanto pois ir traballando no plano ofensivo como no plano defensivo. Vemos o que falábamos antes, pois espera Juan, que roubou Dubicas, a bola que quería meter Tasos Dubicas cara ao corazón do área, esperaba o balón Iago Aspas, non foi posible, pero estabas apuntando iso precisamente. Sí, o que veíamos agora, pois ese traballo de Dubicas, de Iago, que pese a que os anos non pasan e balde a ninguén, sigue estando a un nivel altísimo, un xogador moi inteligente que sigue esforzándose como o primeiro día e que, bueno, é unha auténtica gozada poder seguir disfrutando del todos os anos que o corpo lle deis. Non, é tanto, e o celtismo co sorriso na faciana porque xa comprobou a xente que Iago Aspas, claro, vai ter un ano máis esta tempada, pero o primeiro balón que tocou ante o Benfica o sábado pasado foi para dentro. E hoxe tamén está bastante entonado, bastante participativo Iago Aspas. Xoga Starfel cara atrás. Marc Vidal, o porteiro hoxe do Celta, xogando con Jailson, con Damián, a presión do Vizela, vese tamén clara cando non ten o balón o conxunto portugués, pero de momento cómodo o Celta nestas fases do partido. Starfel ergue a cabeza, Starfel xoga con Manquillo, tímida presión de Damián Lopi, moita envergadura, alto ese dianteiro do Vizela, pouco participativo polo momento. Boa saída de balón do Celta, Javi Rueda de cara, primeiro toque, marcha correndo polo costado dereito, ergue a cabeza Manquillo, xoga por dentro con Dubicas, protexe o balón Dubicas, faino moi ben, quere erguerse de novo Dubicas, hai falta a prol do Celta. Imos comprobando eses movementos dos dianteiros, neste caso Dubicas, como pide o balón, protexe, descarga, neste caso forzou a falta. Manquillo con Javi Rueda, buscaba a parede con Iago Aspas, non saiu, xogou cara atrás João Reis, co seu porteiro Ruberto, pide calma ahora Ruberto, e agora tamén vemos aquí abaixo na zona de bancos a Rubén de la Barrera dando indicacións nesta saída difícil de primeiras do Vizela, que arrisca, é lóxico, estamos na pretempada, eles tamén buscan riscos, buscan facer cousas, adestrar estas saídas, polo momento vemos que o consegue o Vizela. Dalle pausa agora o seu capitán Jota, volta cara atrás con Ruberto, pisa o balón, o Celta que agarda, e Ruberto patea en longo buscando a cabeza de Lopi, peina o balón, ese era Ramos, de novo con Lopi, a ver quen baixa o coiro o céspede, que por certo, Juan, podémolo mencionar, bo estado do céspede do Estadio Municipal da Lomba, e sempre que ven o Celta aquí, o Arousa tenta que todo estea nas perfectas condicións, hoxe estámoslo comprobando. Sí, a verdade que sí, está... Oye, espera, que recuperou o balón Dubicas, o disparo de Tasos Dubicas dende lonxe, convertiuse no segundo tanto do Real Club Celta, marca de novo Tasos Dubicas, erro na saída do Vizela, dicíamolo antes, arriscan na saída de balón os portugueses, están adestrando conceptos, nunha destas, de novo Tasos Dubicas aparece na presión, roubo, co porteiro adiantado, moi adiantado, marca o seu segundo tanto na tarde de hoxe, minuto 21 de partido, de novo Dubicas, o segundo do Celta, 2-0 no Estadio Municipal da Lomba. Juan. Sí, ao final vemos o que falábamos un pouco antes, ¿no? Pois o Vizela é un equipo moi propositivo, intenta arriscar moito na saída de balón coa pelota, por momentos ben, é normal que en algún momento pois hai algún erro.
penso que Dubicas cada vez creo que eso tamén é gracias a man de Claudio, pois entende moito mellor as situacións de presión, as trayectorias de presión, está no momento xusto para robar a pelota e pois a calidad que ten de cara a gol, un golpeo medio pois que consigue facer gol. Falábamos antes pois do que creemos que ten que aportar a este equipo e sen dúbida pois hoxe está demostrando que quere ser o goleador que ten que ter o Celta esta tempada. Sen dúbida, ten ganas Tasos Dubicas de demostrar moitas cousas. Falábamos ao principio da retransmisión da chegada oficial xa de Borja Iglesias, que xa é un dos nosos, o Panda, novo dianteiro do Celta, e desa competencia que van ter, no? Tanto Dubicas como a Borja Iglesias. Estou seguro que Borja está a ver o partido en Celta Media, mandamoslle un saúdo dende aquí, estará vendo como Dubicas pois marca 2 goles. Aí está a competencia. Isto para o equipo o mellor que lle podía pasar, non? Que chegue Borja Iglesias, un dianteiro como Borja Iglesias, pois que imos dicir xa, e que Tasos Dubicas teña esta confianza cara a porta. Sí, por suposto. Ao final o máis importante dun equipo é que sexa competitivo de maneira interna, sobre todo que os xogadores teñan que pelexar por merecer oportunidades, e cando iso ocurre, pois o nivel de todos os xogadores crecen, porque non vale o estancamento e tens que crecer cada día. Ademais, unha creo que gran característica que ten Claudio como adestrador pois é rotar moito, sí, moita rotación, moitas oportunidades. Estou seguro que esos xogadores pois o merecen e adestran como ten que adestrar cada día, pois aparte de que chegará unha gran tempada, pois que todos terán os seus momentos, as súas oportunidades e poderán sumar. Bueno, que dicir de Borja Dubicas, é unha maravilla poder ter esos dianteiros de tanto nivel, por momentos xogarán un solo, por momentos xogarán xuntos, aproveitar que intenten facer o maior número de goles posibles en todas as competicións. Falamos de Tasos Dubicas, que marcou o segundo do Celta, tamén o primeiro na tarde de hoxe. Está de lo vendo, Celta 2, Vizela 0, minuto 23, primeira parte no Estadio Municipal da Lomba. Está de 12 Tasos Dubicas, falando tamén da competencia que vai ter o novo xogador do noso equipo do Real Cruz Celta, Borja Iglesias. Ganas de ver a Borja tamén, hai que dicilo, no seguinte encontro, Juan. Sí, por suposto. Ao final eu creo que Borja sempre foi un dos nosos, que por diferentes circunstancias pois non puido estar antes con nós, bueno, aproveitar todo ese bo traballo que fai, un dianteiro pois de gran envergadura, con gol, que aportará características diferentes, bueno, desexando xa que este aquí, que poda aportar o seu granito de arena. Xoga o Vizela dende atrás, entre centrais, este Diogo Nascimento de novo, buscando sempre a saída mediante este xogador, pouquiña envergadura, pouca estatura, pero moita calidade, arriscando tamén a saída, que lle pide, entendemos, Rubén de la Barrera nestes momentos da pretempada. Agardando o Celta, en bloque baixo, xoga o Vizela, de novo por dentro, quer meterse cara aí, Ramos, non atopou ningunha saída, xogou cara atrás, de novo Ramos agora sí, hacia diante, apoias en Italo con Semedo, a presión é de Damián, que ten que retrasar o esférico, o conxunto portugués. Bascula o Celta, cara dereita, neste caso a esquerda no ataque luso. Balón para Joao Reis, de novo Diogo Nascimento, Joao Reis busca a Verpena, Verpena, o ex do Racing de Ferrol, vai encarar ante el Javi Rueda, vai secar adentro, o Chan Javi Rueda, continúa Verpena, non progresa o ataque portugués, e mete finalmente a testa Manquillo. Aquí aparece Iago Aspas na presión, ten que xogar atrás Joao Reis para volver a empezar. Falamos do Vizela, lóxicamente, por dentro Bastunov. Pouco deste xogador dende que empezou o partido Bastunov, máis de Semedo, máis de Diogo Nascimento. Tampouco están eles conseguindo moito en ataque, Juan, hai que dicilo de novo. No, ao final están moita posesión estéril, sí, neste caso. Sí, están tendo posesión moi longas, pero penso que o equipo está ben estruturado, está cunha boa disposición no campo, cerrando moito o espacio interior, que é o que quere buscar máis o Vizela, e sobre todo, bueno, intentan alternar moito coa posición de
Joao Reis ao ataque, pero a verdade é que é sen moita profundidade, chegar o balón ás últimas zoas e non están conseguindo pois atacar o área con efectividade, nin sequera chegando ali. Claro, que non recordo polo momento ningunha intervención de Marc Vidal, o porteiro do Celta. Elevamos xa 27 minutos de encontro, gaña o conxunto celeste, gañan os nosos 2-0, valen os tantos de Tasos Dubicas por partida dobre. Máis posesión do Vizela, Diogo Nascimento, apóiase Joao Reis, anímase Joao Reis, o disparo de Joao Reis, o longueiro, a acción máis perigosa do Vizela ata o momento, ese disparo dende moi lonxe de Joao Reis. Falábamos agora de que non tivo que intervir Marc Vidal, e petou no longueiro ese disparo con moitísima intención de Joao Reis. Sí, a verdade Hemos repetido aquí. Foi un disparo de frontal de área moi tenso, moi forte, bueno, moi ben direccionado. Para min, do que estou ver do Vizela, tanto Joao Reis como Número de Nascimento, creo que son os xogadores un pouco diferentes, un pouco máis de nivel máis alto do que están demostrando o terreno de xogo. Al final, pois, Joao está xogando como lateral esquerdo e acaba en zonas moi avanzadas como acabamos de ver. Non, é que aquí estamos vendo repetido o pase de Diogo Nascimento, o disparo dende moi lonxe de Joao Reis, por moi pouquiño non foi a escuadra da portería de Marc Vidal. Susto para o Celta neste minuto de encontro, 27 xa, aínda que o marcador está controlado. Sabemos, dicíamolo fin de pasado ante o Benfica cando estreábamos esta pretempada 24-25, que o importante nestes encontros, agora arroba Iago Aspas, a ver como remata a acción, contámoslo de seguido, cando remate a acción o que apuntaba sobre o resultado, parece que xa está de novo ordeado o Vizela. Juan, quería decir que nestes encontros amigables o resultado case é o de menos. Sí, ao final o importante é que o equipo vaya, pois, o que decíamos antes, encontrar mecanismo, solución, que se vaya encontrando cada vez mellor. Sí que é certo que, bueno, lóxicamente, pois, ganas, pois ao final, pois cuestión de confianza, non? Unha vitoria, se gañas, pois vas ter máis confianza. É maior, pero bueno, creo que estou convencido que non é algo que sexa determinante. Ao final o importante é que o equipo vaya pois collendo o que quere Claudio, o que quere propor cada partido, cos diferentes matices e bueno, que vayamos vendo pois unha mellor versión cada día dos xogadores. Agora quería sair dende atrás Riner, marchouse ese pase fora dos límites do terreo de xogo e sacou xa de banda Manquillo, que xoga é Jailson dende atrás. A metamorfose de Jailson dende que chegou o Celta, non só polo peiteado, está a ser algo moi comentado nas redes sociais, que dalle ben, o novo peiteado a Jailson, pero falaba da súa posición, non? Chegou como a un medio centro case descoñecido e agora parece que con Claudio afíncase no eixo da zaga como terceiro central, ofrecendo saída de balón. Sí, ao final pois é un xogador que ten moita capacidade ofensiva, que incluso cando ten máis tempo para ver o fútbol de frente, pois ten unha salida de balón máis limpa, e ao final tamén, bueno, con tres xogadores diestros na liña defensiva, pois por algo está el no lado esquerdo. Ao final ten moita inteligencia para entender os espazos, para entender que ten ventaxa para xogar, e despois, bueno, a súa envergadura e a súa capacidade defensiva tamén axuda. Agora, antes tamén víamos pois ese fora de xogo que lle pitaron a Dubicas, que era o que falábamos antes, a súa capacidade de estar aí entre no límite sempre. Eso é, no límite e con capacidade para xogar profundo, bueno, unha característica que creo que é moi importante e que ahora mismo se ve menos a situación de contraataque. Ollo, outro error do Vizela era Joao Reis, precisamente o dorsal número 5 Joao Reis errou e corrixiu na seguinte acción con galóns nese sentido. Diogo Nascimento, xoga o Vizela, agarda o Celta en bloque medio, a bola é de Riner, pide o balón Joao Reis, controla Joao Reis, quere xogar por dentro, acaba perdendo de novo, cae, buscando unha falta, atopa precisamente esa falta, buscada tamén, hai que apuntalo, logo dun error, buscou a saída mediante a falta.
Sí, e vemos sobre todo, por exemplo, o Vizela está lle costando moito pois chegar ás últimas zonas, ten moito valor pero non son profundos na última liña, por eso resalto moito que creo que ao final o que está sendo a diferencia dos dous equipos é como que estamos dando ahora. Que ven Mingueza agora para Iago, espera que corre Javi Rueda dentro do área, pon o balón, segundo pau, aparecía aí moi longo ese envío para Sergio Carreira, que acaba controlando o esférico, cae Carreira, pedía a falta, non a topa. O que vai ser saque de banda prol do Vizela, pero claro, mancouse Carreira nesa acción. Vémoslo aquí na imaxe, o lateral dereito, hoxe esquerdo do Celta, que está, bueno, tratando de convencer a Claudio para quedarse. Sergio Carreira, un dos nomes da pretempada do Celta. Sí, ao final vemos que está facendo un partido moi correcto, en ataque está chegando a últimas zonas, dando ben continuidade ao xogo, e pola súa banda pois non están apenas xerando ningún tipo de peligro. Es máis, creo que non se acercaron ni ao área por os lados esquerdo. Atacan máis pola esquerda eles con Ever Pena, non tanto pola súa dereita con Ramos, e non está a sufrir tanto Sergio Carreira nese costado esquerdo, probando Claudio hoxe Carreira na esquerda, Javi Rueda na dereita. Hai falta a prol do Vizela, protestaba precisamente Sergio Carreira, quere xogar rápido Semedo, eles tamén queren ritmo, están adestrando, partido amigable, queren continuidade, é o que buscan os dous equipos, é lógico. Control de Verpena, o exxogador do Racing de Ferrol, cara atrás con Joao Reis con Riner, busca algún socio Riner, non atopa, e ten que apoiarse no seu porteiro Roberto. O Celta ben plantado, balón longo, buscando a Verpena, ganalle as costas a Manquillo, pero perde ese esférico, vai ser saque de banda pro Celta. Están asustando moi ben, creo, o Manquillo e Javi Rueda os mecanismos de movimentos do Vizela. Ao final, cando transformas por momentos a defensa de 3, de 5, pois é difícil entender ese mecanismo de quen vai afora, quen defende a profundidade. Veuse nesta xogada pois a Javi máis adelantado, a Javi Rueda e a Manquillo un pouco máis atrás, e están manexando moi ben esa situación. Ven de novo Dubicas protexendo un balón que rematou en falta pro el do Celta, e así recupera a posesión o conxunto de Claudio Giraldez. Xogando dende atrás Starfelt, pisa o coiro o central internacional sueco apoiándose en Jailson, aparece Carreira de novo, mete cara dentro Mingueza, quería descargar o primeiro toque, non o conseguiu. Acaba perdendo o balón o Celta. Xogando Vizela dende atrás, quere darlle saída agora Jota, pidindo algunha axuda, ten que xogar cara atrás co seu porteiro, aparece de novo Roberto, e Roberto continúa coa posesión do balón en curto, adianta liñas agora o Celta, presión de Dubicas, así chegou o segundo tanto do Celta, o segundo de Dubicas. Un erro de saída do Vizela, presión efectiva naquel caso de Tasos Dubicas, como dicimos o segundo tanto do Celta chegou así. Sí, é moi interesante que pois tanto a posición do porteiro Roberto na salida de balón moitas veces adiantado, o Vizela está metendo moita xente en pasillo central, 4 incluso a veces cando lateral dereito Italo métese dentro, pois ata 5 xogadores, pero vemos que a presión do Celta está sendo moi boa, están case sempre lanzando pois agora máis sobre Verpena a última liña, e non é nada doado iso con a presunta superioridade que presenta en pasillo central o Vizela. Tampouco, hai que dicilo, tampouco estou vendo a un Celta con moita intención hoxe, polo que sexa, polo plantexamento pola proposta, quero dicir, do Vizela. Agora contámoslo porque ataca o Celta, recupera Mingueza, quere progresar cara a esquerda, o pase era boa a intención de Óscar Mingueza, mago aí que Dubicas non esperara ese pase en profundidade de Óscar Mingueza. Tamén Cervi aparecía polo outro costado, quizás pedía o balón aí Cervi na esquerda, o pase foi cara a Dubicas, pero dicía que polas circunstancias do partido, pola proposta do Vizela, que está a ter moita posesión, non estamos vendo a un Celta con posesións moi longas, Juan, na tarde de hoxe. No, a verdade é que non, penso que tampouco é doado, porque cando un equipo... Claro, se o equipo rival ten o balón e o Vizela estamos vendo que quere ter o balón sempre, aínda que sexas en perigo, pois claro, é máis difícil. Sí, sobre todo porque o Celta, pese a ser un equipo que busca atacar combinado, ter posesións longas, pois obviamos antes nunha xogada de Iago, en canto ten un pouco de... Ollo, espera o erro de Starfelt cara atrás, vai no aproveitar Lopi dentro do área, Lopi xoga
o pase atrás, vaya mago, aí estaba Ever Pena, porque podería chegar o gol do Vizela por mediación de Bastunov, e apareceu Ever Pena case debaixo dos postes da portería de Marc Vidal, porque era unha acción de gol moi clara para os portugueses. Sí, eu penso que Starfelt pois debeu calcular mal a distancia, non deulle a forza o balón, viña un pouco máis suave do que pensaba, e bueno, ao final pois con un pouco de fortuna pois non encaixamos gol. Non, foi un susto este que sufriu agora o Celta. Córner a prol do Vizela, o primeiro que ten o conxunto portugués. Acaba despexando Iago Aspas, tamén intentaba rexeitar a acción Franco Cervi, e o balón marchouse fora dos límites. Vai ser saque de porta para Marc Vidal. Susto, susto. Dicía aí Juan Recondo que seguramente Starfelt non calculou ben a distancia cando quiso ceder coa cabeza, non, o seu porteiro. A piques estivo de aproveitar o conxunto portugués. Ever Pena estaba mal posicionado para os intereses do seu equipo. Mais do Vizela, Bastunov, o disparo de Semedo de fora da área, quere presionar Sergio Carreira ante Ramos, vaille buscar Italo quere chegar liña de fondo, non o consegue, chegan as axudas, comete falta, penso, non sinala nada o colexiado, ten que erguerse Sergio Carreira, marchouse a pelota, vai ser saque de banda pro el do Vizela. Non sei se estamos xa entrando nos últimos minutos da primeira metade. Non sei se xa temos que ir pensando na cantidade de trocos que vai facer Claudio Giraldez, e supoño que tamén Rubén de la Barrera, porque é algo habitual nestes encontros, Juan. Sí, ao final xa empezamos a ver pois que as pernas empezan a tirar un pouco, xa vemos a xogadores un pouco máis fatigados, e bueno, está prácticamente aí, eu creo, un equipo inteiro pois neste tíos de crecemento. Agardaba aí Tasos Dubicas en posición un tanto dubidosa, vaise plantar só Dubicas, e marca de novo Tasos Dubicas, o terceiro tanto do Celta, contragolpe do conxunto de Claudio Giraldez. O pase de Óscar Mingueza estaba no límite do fora de xogo. Claro, non temos VAR, imos celebrar o gol, protestan os xogadores do Vizela porque podería haber fora de xogo de Tasos Dubicas. Ímolo ver repetido, non, porque a toma xa empeza aquí con Dubicas controlando a pelota, encarando ben, e ante o porteiro Roberto definindo moi pero que moi ben. De novo Dubicas, hat-trick do dianteiro grego, minuto 38 no Estadio Municipal da Lomba. Celta 3, Vizela 0, os 3 de Dubicas, Juan. Bueno, o que comentábamos antes, ao final Dubicas está a aproveitar toda esa capacidade que ten de desmarque e ruptura, de xogar sempre no límite do fora de xogo non, e que o equipo, algo que a mí me gusta moito, é que cando recupera balón e pode, vai hacia adiante. Eso ao final pois non vese tanto ahora no fútbol moderno, non? Eu penso que hai moito todavía dese fútbol de control de Guardiola que existe, é algo que o Celta pois está a realizar diferente. En canto pode ser vertical, vai hacia adiante, busca facer gol, e bueno, eu creo que para Dubicas, sin dúbida alguna, que é un xogador con moitísimo gol, pero para él vai sair moi reforzado deste partido facendo un hat-trick. No, está claro, moi claro. 39 minutos de encontro, 3 goles de Anastasios Dubicas, o dianteiro grego do Real Club Celta, agardando o seu turno Borja Iglesias, pero xa sabe o Panda que Dubicas está con confianza. Estamos vendo na tarde de hoxe en Vila García de Arousa. Le protestaban lóxicamente os xogadores do Vizela esa posición dubidosa de Dubicas no terceiro tanto. Dicía, non temos VAR aquí, e non podemos máis que celebrar o tanto de Tasos Dubicas e analizar tamén a orixe dese gol, porque Óscar Mingueza quizás non está a ter moita presenza con balón na tarde de hoxe, pero está a xogar nunha posición interesante de cara a un análise pensando no futuro, non? Ese medio centro, Óscar Mingueza filtrando balóns, 2, 3, 4 balóns que Mingueza intentou xa no encontro de hoxe en profundidade, moi bons balóns. Sí, a ver, ao final falamos de Mingueza, eu penso que un xogador
dun nivel moi alto que temos que valorar moitísimo máis. É un xogador cunha capacidade ofensiva altísima, xogou no Fútbol Club Barcelona sendo central partidos de altísimo nivel, sendo sen dúbida, bo traballo de Mingueza con balón, filtrando pases, precisamente aí está Mingueza, buscaba a Iago Aspas, e Iago tamén buscaba a Tasos Dubicas, que non para de tirar desmarques Tasos Dubicas, e agora ten que agardar o conxunto celeste para empezar de novo dende atrás. Starfel con Manquillo, minuto 41 xa, 42 esta primeira metade, 3-0 gaña o Celta ante o Vizela aos 3 tantos de Tasos Dubicas. Starfel con Jailson pisa a bola, quere avanzar, envío longo de Jailson, a ras de Chan, a cabeza de Dubicas, quere controlar Cervi, consegue baixar o balón o Celta, non en segunda instancia Mingueza, e acaba perdendo a bola para o Vizela. Dende atrás de novo, pide o esférico aquí na esquerda Joao Reis, acaba controlando Diogo Nascimento, perde o balón Diogo, recupera o Celta. Iago Aspas quere filtrar para Franco Cervi dentro do área, pode tirar Cervi, o disparo de Cervi, marcha ao lateral da rede, ese disparo de Franco Cervi, outro destes xogadores que lóxicamente ten que convencer a Claudio Giraldez hoxe xogando máis na faceta ofensiva, non? Porque moitas veces, sobre todo na tempada pasada, veíamos a Cervi aí no lateral esquerdo, no costado esquerdo, pero un pouquiño máis retrasado na posición. Hoxe moito máis ofensivo Franco Cervi. Sí, sí. Agora hai fora de xogo de Sergio Carreira nesa intentona pola banda esquerda. A posesión tela o Vizela, porque xa o comentábamos antes, os portugueses queren arriscar, queren ter o balón, están pois con moita posesión en zonas, digamos, non moi perigosas, pero o Celta está a ter moitísima eficacia na presión alta, nos roubos e, por suposto, nos tiros a porta, porque cada vez que o Celta chega é perigo asegurado pro Vizela. Vaino a intentar de novo o conxunto portugués. Ever Pena bota o centro coa esquerda, moi pasado, vaino recoller Ramos no outro costado, vai encarar Ramos, ante el Sergio Carreira, tira o caneo, centro de Ramos e o remate de Verpena coa testa, sen problemas para Marc Vidal. Ollo que mancouse aí no salto un xogador do Celta cando chegamos ao final da primeira metade no Estadio Municipal da Lomba. Imos ver que non tiña nada o xogador do Celta, que mancouse aí nesa última xogada con Ever Pena, non? Recupérase xa Javi Rueda. Os xogadores retíranse cara aos vestiarios deste Estadio Municipal da Lomba. Vemos aí a Javi Rueda xa recuperado, Iago Aspas interesándose, xa quitou a camisola Iago, un troco de camisolas fíxose xa seguro, porque é lóxico, Iago Aspas vai descansar na segunda metade. Contarémolo despois, Juan, un análise rápido do que vimos nesta primeira metade. Pois teremos que seguir disfrutando deste Celta. Vemos os goles repetidos, dos goles
de Tasos Dubicas, o marcador favorable ao conxunto de Claudio Giraldez, 3-0, os 3 tantos de Anastasios Dubicas. O descanso, Celta 3, Vizela 0. Volvemos para a segunda metade. Creo que estou enamorado. Dos teus ollos azuis. Son como la cordillera. Cando se apartan as nubes. Nesa beleza celeste. Pérdome cando te miro. Qué fácil é confundilos. Coas ondas No mar de vivo. Hola, celtismo. Hoxe imos explicarvos unha das novidades máis importantes para a próxima tempada, o carné celtista. Este novo carné nace como unha resposta social para todo o celtismo, para unirlo aínda máis e crecer xunto cun Celta para todos. Ata agora, a única maneira de formar parte da familia celeste era a través do carné abonado, que estaba asociada a un asento en a banca Baleiros. Esta opción non permitiu que todos os afeccionados, que tamén viven apaixonadamente o celtismo pero que non poden acudir habitualmente ao estadio, teñan o seu carné de socio. Falamos daqueles afeccionados celtistas que viven lonxe de Vigo ou aqueles que por calquera outro motivo non poden gozar dunha boa parte dos partidos. Por todos estes motivos presentamos o carné celtista. Un carné para que te unas ao celtismo esteas donde esteas ou sexa cal sexa a túa circunstancia. Agora non hai motivos para non ter o teu carné do Celta.
E que che ofrece o carné celtista? Moi fácil. Todas as vantaxes que ten un abonado actual salvo a butaca asignada en a banca Baleiros. Isto é, número de socio e antigüidade. Acceso aos partidos de Celta Fortuna. As Celtas, a Canteira e Celta Zorca. Desconto en tendas oficiais. A banca Balaídos Tour, campos e escolas. Prioridade ou desconto na compra de entradas para os partidos en a banca Balaídos. E acceso a compra de entradas para os partidos de visitante. O carné celtista preséntase en 3 modalidades. Carné celtista, con todas as vantaxes mencionadas anteriormente por 30 euros por tempada. Carné celtista as Celtas, unha forma de darlle un apoio extra ao proxecto de fútbol femenino do club, con todas as vantaxes que xa coñeces, ademais dunha bufanda de as Celtas. Todo isto por 50 euros por tempada. Carné celtista colaborador. Con este carné convértete en socio colaborador da Fundación Celta de Vigo, axudando na súa importante labor social por só 80 euros. Nesta tempada, as 3 modalidades incluen ademais un abono agasallo de benvida de 10 euros para as túas compras online de entradas ou produtos oficiais. A partir de agora, todos terán o seu carné celtista. E que ocorre se agora son abonado? Se actualmente es abonado do Real Club Celta, o teu carné pasará a chamarse carné celtista abonado. Isto non supón ningún inconveniente para ti, nin custo adicional, xa que o prezo do teu abono con asiento xa inclúe todas as vantaxes do carné celtista. Seguirás tramitando a túa renovación como é habitualmente, na campaña de abonados que desenvolveuse entre xuño e xullo. As únicas diferenzas son que o teu carné cambia de nome e se algún día non podes renovar o teu abono por algunha circunstancia, poderás seguir mantendo o teu número e antigüidade aínda que non manteñas o asento, se cambias o carné celtista en calquera das súas modalidades. Celtista, as Celtas, colaborador. E como se procesa? O carné celtista, celtista as Celtas e celtista colaborador pódese tramitar a través da nosa web en calquera momento da tempada ao prezo indicado anteriormente. Recibirás o teu carné celtista na túa casa aos poucos días de registrarte. En xuño de 2025 e anos posteriores renovarase o importe da seguinte tempada, na mesma modalidade que escolliches no momento da inscripción. Como dixemos antes, o carné celtista abonado tramítase durante a campaña habitual de renovación Seantas. Isto é normalmente durante os meses de xuño e xullo de cada tempada. Veña, como sempre, agardamos que este novo carné faga crecer máis a nosa gran familia celeste. Esteas donde esteas, sexan cales sexan os motivos polos que non podes acudir habitualmente a banca Balaídos, agora non hai motivos para non ver o teu carné do Celta. Guess you're one of those who choose the easy way, the glory brigade. You're ready to win it. That's not what this is about. This is about a feeling of belonging. Only for those who don't give up on their origin. But listen, don't worry about me. You worry about yourself, mate. Support your fucking local football team. Da igual este lado, ¿eh? ¿Yo? Sí. Sí, eso fue 10 por ¿qué vas? 5, Mira, pinchas y después Qué suerte tienes, tío. Qué suerte tienes, tío. Siempre, macho. Lo único necesitaría que traer algún detalle de la camiseta, quizás, ¿sabes? La he hecho postra a la pinta.
Joder, es que me hace mucha gracia. Yo que yo con chupito, Yo no me creo. En mi pueblo ¿Palillos dónde tienes? aquí así, como Lucky Luke. A ver si voy a hacer como el, no sabes lo que le pasó al de La Madroa, que era el jardinero 40 años. Los últimos meses de su vida trabajando en el club estuvo de baja, pues se tragó un palillo trabajando. Trabajaba todos los días con el palillo, todos. Y cuando le quedaba para jubilar 6 meses lo tragó, foto del palillo. Ahí la tienes. ¿Puedes ponerte el palillo en la boca de Yago? Ahora te gustó, ¿eh? 3, 2, 1, vamos. Y venga, palillo a la boca. Ya sacas el guizo. Es que tú le enseñas a Tasos a tirar una caña. Giro, la dejo correr un poco, le meto en el vaso en copa. Cojo el vaso ya. Sí, hay que dejarla correr más, ¿no? Tienes que abrirlo de golpe. Ábrelo de todo. Vale, ahí. Lo abres de todo y luego lo metes inclinado. Abre a tope. Sí, y después... Mire, Yago, you do this. Yeah. After it's can you put the glass. After close. And this. So, isn't it? Good. Vete desinclinado. Ahora cierra de todo y abre un poquito. Better, ¿no? Yes, very good. La caña no es la mejor tirada, pero... Pero la bebías igual. Así es como se abre, inclinamos el vasito, vamos levantando, slow. This is the best beer. ¿Va? Así es como vamos a tirar una cervecita, corremos. Vamos girando, tierra, un poquito de espuma y esto sería una cerveza rata, pero una cerveza. Perfecto. Dásela a Tasos. Drink. No, eso... Aquí. Ok. More. Now. Ahora sí, ahora mejor. Show it to Yago. Más espuma que la bañera de mis hijos, pero bien. Wait. Now. Espuma. Finish. ¿Es fuma? Espuma. Finish. Perfecto. Salud, Yago. Thank you. Sale el dedo ahora. Be happier, Luca. It's for you. Yo iría de mover. Sí, aquí lo hace aquí. Abre. Es que no me gusta. ¿No te gusta el fútbol? Bueno, lo hago así y... No lo tienes que probar. Así, a la altura de tu... ¿Eso? Lo primero se le echa es sal. Claro, sal. Sal. Como no sé. ¿Ya? Un poco más abajo, el pulpo. Abajo. Más abajo. Más.
Ahí, enjoy it. Ahí, disfruta. And the last one, ahí. Yoga. Ahí está. Gracias. When this is clear, After it. yeah. Okay. Sí. And then when you want to close, you close all, and then on the middle, Okay. it's gonna stop. Top, I have it. Not bad. Tasos 35. Good? Perfect. Boas tardes de novo, estamos de volta no Estadio Municipal da Lomba en Vila García de Arousa, vivindo este segundo encontro amigable do Real Club Celta nesta pretempada 24-25, con victoria momentánea dos nosos do conxunto de Claudio Giraldez na primeira metade. Recordamos, ata 3 goles de Tasos Dubicas, hat-trick, quedou no banco xa Tasos Dubicas, porque teño meu carón a Juan Recondo actualizando os apuntes. Fixo moitos cambios, Claudio Giraldez tras a primeira metade, tras ese 3-0, os 3 goles de Dubicas. Descansa Dubicas, descansa Iago, todos os xogadores que participaron na primeira metade. Juan, novo equipo do Celta para este segundo tempo. Sí, sen dúbida o home do partido penso que é Tasos Dubicas con ese hat-trick, que bueno, vemos totalmente cambiado o equipo. En portería estará César, xogador do filial, bueno, atrás a entrada de Javi, sobre todo, tamén do filial, e bueno, veremos que aporta os que acaban de entrar, é un equipo totalmente cambiado respecto da primeira parte. Fixo cambios tamén o Vizela, non tantos como o Celta, pero actualizamos rapidamente, como dicía aí Juan Recondo, o conxunto do Real Club Celta para este segundo tempo, con César na portería. Estivo na primeira metade Marc Vidal, liña de 3 atrás con Carlos Domínguez, Unai Núñez, vémolo aquí, desplazamento longo de Unai e Javi Rodríguez tamén no eixo da zaga, nese costado dereito. De carrileiro pola dereita temos a Carlas Pérez, de carrileiro pola esquerda temos a Hugo Álvarez. Por dentro están xogando agora, tiña aí algo de dúbidas nese pase, Miguel Román xunto con Fran Beltrán, portando o brazal de capitán Beltrán nesta segunda metade. Na parcela ofensiva, no ataque do Celta, pois ubicamos para este segundo tempo a Williot pola esquerda, vexo a Alfon na dereita e a Pablo Durán en punta. Juan, sí, así ese es. sería 11, non? Ben sí, ubicado. Sí, quizá o que está así a unha posición un pouco diferente Alfon, que normalmente a temporada pasada no filial pois xogaba máis no perfil esquerdo, pero bueno, creo que é un xogador moi intelixente na ocupación de espacios, en movimientos continuos como estamos a ver agora, e que vais a adaptarse sen problema. Polo demais, pois bueno, todos aparentemente na súa posición habitual. Pois xa está actualizado o 11 do Celta para este segundo tempo. Vemos aí na imaxe a Hugo Álvarez. Tes un dato aí bonito de Hugo Álvarez neste campo, neste escenario. Fai pois 9 anos, pode ser, Juan, se falamos de Hugo Álvarez en idade alevín. Sí, 2015-2016, cando o Celta Alevín pois xogou aquí no campo da Lomba a Arousa Cup, o torneo famoso, o tan famoso torneo Alevín, sí. E que nese torneo o Celta foi campeón con Hugo Álvarez pois como mellor xogador. A verdade é que o vemos ahora no campo, e sobre todo os que coñecemos dende cativo, e seguimos vendo pois esas pernas arqueadas, ese corpo delgado, ese xogador tan máxico que víamos cando era cativo. Sen dúbida, é unha ledicia ver crecer os nosos xogadores. Temos aquí unha xeración de xogadores moi, pero que moi interesante. Un deles, Hugo Álvarez, con vos recordos do campo da Lomba. Xoga o Vizela
por mediación de Semedo, ataca pola dereita o conxunto portugués, recupera ben Williot Svedberg. 3-0, está a gañar o Celta en Vilagarcía de Arousa, ese envío longo, ten que sair o porteiro Bursak, tamén porteiro distinto con respecto á primeira metade no Vizela. Estamos a ter bo recordo da estrea da nova equipación celeste do Celta para esta tempada 24-25. Polo momento gañamos 3-0 cos goles de Dubicas. Recordo vos a todos que esta nova camisola do Celta xa tedes a venda, podese mercar nas tendas oficiais do clube, tanto na sede como no estadio Abanca Balaidos e, por suposto, na tenda online, na páxina web oficial do Real Club Celta, as novas camisetas do Celta, por suposto esta celeste, que hoxe, pola tarde, en Vilagarcía de Arousa, está a funcionar moi ben. Xoga dende atrás o Celta, ías decir, Juan? Que sobre todo con este sol ahora resplandeciente. Aguántame un segundiño, que vai Williot pola esquerda, pisa área Williot, pode definir Williot, marchouse o disparo a Williot Svedberg, non escorou ben esa perna dereita para batir a Bursak. Ocasión clara para Williot, para o Celta nestes primeiros minutos da segunda metade. Aí lamentase Williot Svedberg porque ia en vantaxe, a ocasión era moi clara, Juan. Sí, sobre todo son ese tipo de situacións nas que esta tempada pasada pois foi tan eficaz. Sí. É raro un xogador como él, con tanta eficacia ofensiva, pois que erre unha situación como esa, pero sabemos que agora pois esas pernas longas que ten, pois vai a presión alta, recupera e xa volvemos a ter o balón. E supoño que moita xente tamén aprecia isto que vou dicir, non? A mellora física de Williot Svedberg. Estamos vendo aquí na imaxe na parte esquerda, agora xoga por dentro o Celta, contámoslo despois porque pode ser prometedor o ataque, o pase cara a Pablo Durán, vai atrapar o balón o porteiro do Vizela, pero aquí Williot Svedberg agora no centro da imaxe o 19, o cambio físico é notable, ese un corpo máis feito nese xogador. Sí, sobre todo eu penso que máis feito casi de tren inferior, un xogador que gañou moita forza, ahora vese pois situacións de arrancada, situacións de máis distancia que é capaz de recorrer máis distancia máis rápido e que, bueno, que penso que ao final é un rapaz moi xoven do 2004 que ten que seguir crecendo, ten que seguir mellorando a nivel condicional, sobre todo porque fútbol ten, ao final fai cousas diferentes, sempre que entrou a portería adestrador que confía moito nel, nas súas virtudes e que seguro que o vai potenciar todavía máis esta tempada. Está claro que non é un xogador da canteira, non é un xogador formado aquí, pero é un xogador moi novo, e Claudio Giraldez dalle oportunidades aos xogadores novos e pensamos que Williot vai ser importante nesta tempada 24-25. Ataca o Celta por mediación precisamente de Williot, apuraba esa presión, aí está recuperando de novo o balón Williot Svedberg, vai encarar de novo área, estalle a meter nun lío o xogador do Vizela, aí Italo non sabía por onde aparecía Williot Svedberg. Agora topamos la pausa no xogo do Celta, cara atrás Miguel Román con Carlos Domínguez, este con Unai, de novo con Carlos ten dúbidas pola dereita, insiste na esquerda, aparece Unai Núñez descargando, primeiro toque de Pablo Durán non é bo, quere recuperar, consegue recuperar a bola Pablo Durán, pero cometendo falta, balón pro Vizela, ten que repregar o conxunto celeste. Diogo Nascimento, cara a esquerda, basculando ahora cara a dereita o Celta, move dende atrás o conxunto de Rubén de la Barrera, o conxunto portugués. Jota con Italo, mete o corpo, Williot Svedberg, tamén falábamos, non, Juan, da mellora física de Williot para este tipo de accións, ir ao contacto cos rivais, pois ter un físico ben desenvolvido é unha vantaxe. Sí, ao final agora mesmo no fútbol actual ou no fútbol moderno, calquer xogador pois ten que ser un pouco atleta, non? Se non dispós dunha capacidade de forza alta, pois é moi difícil poder ser un futbolista de nivel alto. O clube tamén creceu moito niso nas últimas tempadas, no fútbol base tamén, ou buscamos pois que os xogadores crezan e cheguen o mellor preparados a nivel condicional, e bueno, vese nese tipo de accións como agora, que arrancada naquela presión ou agora na disputa dun duelo defensivo, non? Antes xogadas nas que moitas veces iba ao chan, pois agora o que choca é por riba, manda
pois lonxe o xogador do equipo contrario. O rexeite frouxo aí de Carlos Domínguez, pero corrixía ben a posición Javi Rodríguez, entregando cara atrás para que sexa César Fernández o que xogue dende posición inicial. O Celta con algo de dúbidas nesta xogada. Javi Rodríguez non quere dúbidas, bota o balón o campo rival, marchouse fora dos límites do terreo de xogo, vai ser saque de banda a prol do Vizela. Está a caer o sol en Vilagarcía de Arousa, son as 9:16 minutos da noite xa, pero aínda temos moita luz natural e a xente segue desfrutando nas gradas da Lomba. Diciámolo, Juan, o inicio do encontro, nótase o agarimo que recibe o Celta nesta zona de Galicia, no Salnés, en Vilagarcía de Arousa. Moita xente ligada, moi ligada a este clube aquí en Vilagarcía e nos aledaños, imos dicir, ¿no? Nas zonas do Salnés, que hai moitos seareiros do Celta. Sí, a verdade é que estamos a vivir un partido que tal e como se escoita a afección animar, podría ser perfectamente tanto en Balaides como en Barreiro. Nós, por exemplo, temos na Madroa Alejandro Lago, que é unha insignia no clube no fútbol base, que pois foi xogador de aquí e sempre comenta que é unha zoa no que hai celtismo a raudales. É unha auténtica gozada poder vivir o partido aquí. Sen dúbida, xente pasando ben na grada, cando o Celta tamén intenta pasalo ben en ataque agora por mediación de Carlas Pérez. Williot Swedberg, bo control, boa maniobra, o caneo de Williot, o disparo de Williot Swedberg, boa xogada de Williot que rematou coa parada de Bursak, o porteiro do Vizela empregándose a fondo nesa acción de Williot Swedberg. Imos a ver repetida seguro, porque o control foi bo, a maniobra tamén no xiro, o caneo e o disparo con perna esquerda. Temos que aguantar o córner, o saque dende Curruncho, balón pasado, segundo pau, pero a xogada de Williot Swedberg agora sí, témola aquí repetida, Juan, moi boa. Sí, a verdade é que unha xogada cun cambio do balón de perna, e sobre todo para xogadores como Swedberg, xogadores altos de envergadura, é difícil ter esa capacidade de manexo de balón. Falamos do seu crecemento e, bueno, está se a ver reflexado que está sendo un dos xogadores máis activos nesta segunda parte. Sí, ia comentar iso, precisamente, do máis destacado deste segundo tempo polo momento, as internadas de Williot Swedberg por este costado esquerdo, antes pola dereita tamén moita mobilidade en ataque. Balón longo de Bursak, cara ao terreo do Celta, quere disputar aí precisamente Williot Swedberg, cae o chan, acaba rexeitando Italo, hai falta, saque de banda prol do Vizela. O que sinalou o colexiado, finalmente, saque de banda a prol do conxunto portugués. Sacou xa de banda o Vizela, xoga cara atrás Rinier, co seu porteiro Bursak, aparece Diogo Nascimento de novo con Rinier con Italo, controla o lateral do Vizela ante a presión de Williot Swedberg, que acaba recuperando para os nosos. Xoga Hugo Álvarez cara atrás. É moi interesante o que acaba de pasar con Pablo Durán, que é un xogador que a nivel defensivo fai un traballo brutal, é superado, repliega e al final pois xera toda a ventaxa para que Swedberg poda chegar en tempo e espazo no momento xusto para recuperar o balón. É unha auténtica maravilla ver a Pablo e o seu crecemento durante estas tempadas. Pois aí estaba Pablo Durán facendo movimentos, agora co balón é Alfon o que intenta progresar, boa maniobra de Alfon, o pase non atopou destinatario, pero recupera o Celta, o envío de Miguel Román, que pedía aí disculpas porque Hugo Álvarez a piques estivo de impactar con Claudio Giraldez, pero salvou o balón o xogador de Ourense. Carlos Domínguez xogando con Javi Rodríguez, con Carlas Pérez, vaise cara adentro Carlas, tira diagonal, xogada habitual do extremo de Granollers, boa descarga de Miguel Román e boa tamén a orientación do xogo de Carlas Pérez hacia a posición de Hugo Álvarez. Non puido controlar ese balón Hugo, meteu a perna Italo, vai ser saque de banda prol do Celta. Moito traballo aquí tamén no carril esquerdo para Hugo Álvarez, o propio no dereito para Carlas Pérez, Juan. Sí, ao final pois é unha posición na que busca Claudio dos carrileros de moito esforzo físico, de ser xogadores pois diferenciais en ataque e dun traballo moi grande en defensa. Ao final pois xogadores que a nivel condicional
son portentos físicos, o crecemento físico que tivo Hugo nas últimas tempadas adaptándose aí, pois é moi grande. Xa se vía de pequeno que podía chegar a ter iso, e cando nas últimas etapas o seu crecemento foi maior, a súa exigencia foi maior, pois vemos a donde foi capaz de chegar, ¿no? É unha auténtica gozada velo no primeiro equipo. Saque de banda pro el do Vizela, mete a perna Unai Núñez, corrixe posición Carlos Domínguez, protexendo Coiro, pero non puido evitar que marchara ese balón fora dos límites. Avanza posicións o Vizela para executar de novo saque de banda. A presión boa do Celta agora nesta acción. Quere correr o conxunto celeste por mediación de Alfon, entrega cara a Carlas Pérez, vai tirar o caneo, fixa rivais Carlas Pérez, a diagonal non foi boa, o rexeite favorece a Fran Beltrán, que xoga cara atrás para darlle continuidade ao xogo con Unai Núñez, este con Hugo Álvarez, vaise cara adentro, perna dereita, Hugo Álvarez, entrega en curto para Miguel Román, Román xoga cara atrás con Carlos Domínguez. Creo que sí que algo que estamos vendo neste segundo tempo, que Celta pois está tendo un pouco máis de control de xogo, está sendo capaz de dominar por momentos un pouco máis en campo rival ao Vizela. Moitísima máis posesión que a primeira metade. Na primeira metade atopamos moitos goles, os 3 de Dubicas, recordámolo, hat-trick de Tasos Dubicas no primeiro tempo, agora un Celta con moita máis posesión. Sí, moito máis control, moito máis xogo entre líneas, bueno, Ollo, espera, aí o disparo de Pablo Durán, atopa a escuadra da portería do Vizela, golazo de Pablo Durán, outra boa presión do Celta, neste caso foi William Swedberg, aproveitou no ben Pablo Durán, o búfalo de Tomiño, podémolo dicir xa, que golazo de Pablo Durán, minuto 60 de partido. Están ya a sair as cousas moi ben a Pablo Durán, vémolo repetido aquí, o roubo é de William Swedberg, caille en posición de vantaxe a Pablo Durán, acomoda ben o corpo, a rosca perfecta, buscando Pau Longo, golazo de Pablo Durán, o cuarto do Celta, Juan. Sí, ao final lo que falábamos antes, non? Falábamos de Borja Iglesias, de Dubicas, pero non podemos esquecer a Pablo Durán. Un gol difícil, cunha presión por detrás dun rival, rapidamente controla a pelota e marca gol. Bueno, penso que a alegría inmensa, despois do que todo aconteceu esta semana coa súa subida máis oficial ao primeiro equipo, e que, bueno, estou seguro que vai aportar moitísimas cosas positivas ao equipo ao longo da tempada. Xa é un dos nomes da pretempada do Celta, Pablo Durán, polo golazo que acaba de marcar, xa marcou no primeiro encontro amigable, por suposto esa boa nova, xunto con Damián, xunto con Hugo, xunto con Carlos, xogadores en dinámica de primeiro equipo, de forma xa oficial, sen dúbida un dos nomes propios desta pretempada do Celta, o de Pablo Durán. Sí, sen dúbida alguna, ao final Pablo pois é un xogador con crecemento moi grande nestas últimas 4 campañas, pasando do Tomiño, polo Porriño, Compos e Celta B, e bueno, que eu creo que a súa capacidade de aprendizaxe e todo o que pode medrar, pois é unha gran noticia que podamos contar cun xogador así e ver a súa progresión no primeiro equipo. É chamativa, a progresión de Pablo Durán, o ataque agora do Vizela, quería meter ese pase cara atrás, atento, moi atento estivo Carlos Domínguez, vai ser saque de Curruncho pro Vizela. Fai 4 anos Pablo Durán estaba xogando en preferente, Sí, en preferente, antes na Liga Juvenil Galega, penso, nunha xeración moi boa do Tomiño, e bueno, pois ao final o que ten o fútbol, non? Cando eres un elexido e tes un traballo tan grande durante anos, pois ao final acabas tendo a túa recompensa. Sen dúbida, moita ledicia, cando falamos de Pablo Durán e da súa traxectoria, goleador de novo o de Tomiño na tarde de hoxe. Aquí está na imaxe co dorsal 25, Pablo Durán. Aí saque de banda agora pro el do Vizela. Xa o equipo portugués máis mermado, ca imaxe que presentaba na primeira metade. Se facemos a comparación, nota un Vizela menos activo con balón. Sí, ao final pois fixeron algún trocos, pero hai moitos xogadores que
que seguen do primeiro tempo e bueno, probablemente a súa pretempada é diferente porque o calendario Portugal tamén é diferente, pero sí que a nivel físico non está cheo un puntiño máis abaixo, sobre todo con xogadores que na primeira parte marcaban a diferencia, como pode ser pois Nascimento no número 10 no medio campo. Intentaba progresar aí Castaño, dorsal 16 do Vizela, marchouse o esférico, ten que sacar de banda xa Jota. Jota entregou o balón cara ao seu compañeiro no eixo da zaga e xa progresa o Vizela pola esquerda. Bascula o Celta, intenta presionar aí Unai Núñez, saindo de posición, aguanta a súa posición precisamente Carlas Pérez, mantén a presión alta o Celta neste bloque medio, xoga cara atrás Semedo, buscando a Jota, deixa pasar o balón, control de Castaño, quere progresar, atopa a Tavares cara atrás con Jota, segue a presionar aí Pablo Durán, mentras o Vizela quere intentar filtrar eses pases cara adentro, non atopan saídas por dentro, Diogo Nascimento con algún que outro problemiña, acaba topando aquí na banda dereita a Tavares, quere marchar Tavares, o centro de Tavares, a ras de Chan, acaba sen problemas nas luvas de César Fernández. Sí, primeira posesión un pouco máis larga do Vizela nesta segunda parte, pero bueno, ao final un duelo defensivo que sacan un pouco de ventaxa, pero sen ningún problema para César. Agora quería arriscar un pouquiño na saída César, ao final envío longo buscando a Williot, perdeu ese duelo Williot Sueder, pero recupera o coiro Fran Beltrán, cara atrás Unai con César agardando a mellor decisión, decide enviar longo cara a Hugo Álvarez, o control de Hugo moi difícil, marchou o balón, sacará de banda o Vizela. Xoga o capitán do conxunto portugués Jota con Riner no círculo central do terreo de xogo da Lomba, buscaba algunha opción o Vizela, non atopan, segue ben plantado o Celta, agardando movementos. E a xente tamén agardando máis goles seguramente na grada da Lomba, porque está a sair ben o día. O Celta 4 tantos, 3 de Dubicas, un de Pablo Durán. Aproveito esta posesión longa do Vizela para recordarlles a todos vos que estades vendo Celta Media que se non sodes socios do Celta, porque non podedes acudir a Banca Balaídos por circunstancias, podedes formar parte da familia celtista co carné celtista, 30 euros, todas as vantaxes de ser socio do Celta, hagas acudir ao Estadio Municipal a Banca Balaídos, pero sen dúbida unha das novidades moi bonitas do Real Club Celta na súa campaña de abonados para esta tempada 24-25, carné celtista. Entre todos, pois facemos máis grande a familia do Real Club Celta. 30 euros, toda a información na páxina web oficial do clube. Cando intentaba progresar aí Carlas Pérez no envío longo, xa morreu o ataque nos dominios de Bursak, o porteiro do Vizela. E notamos o que eu dicía, non, Juan, como a xente está moi pendente do clube, a familia celtista que vai crecendo, a campaña de abonados que sae ben, notase a xente no clube está contenta con estas sensacións a efectos de masa social, e isto tamén é bonito. Sí, por suposto, é unha auténtica maravilla ir a calquer lado de Galicia, ver toda a xente que está fora e que ten igual ese sentimento. Creo que o clube está apostando moito pola unión, polas nosas raíces, por os xogadores da canteira, e bueno, creo que tamén a chega de Claudio o primeiro equipo e sentir pois o clube, o equipo como algo máis propio, pois fai que toda a xente pois teña unha ilusión maior, que se vea máis representada e bueno, eso creo que é algo que é moi importante para que sobre todo o primeiro equipo siga crecendo e poda ter un rendimento maior. Ao final sempre a afición en Vigo en toda Galicia está nos bons momentos, pero sobre todo nos peores e bueno, se durante a tempada que haberá mellores e peores momentos, pois segue estando como está, pois estou convencido de que vai ser unha gran tempada. Traballou en defensa Hugo Álvarez en ese córner a prol do Vizela, o envío buscando o segundo pau, atrapa sen problemas César, quere montar o contragolpe, saca rápido César buscando a carreira de Carlas Pérez, ten que repregar como a poda
o Vizela, o envío longo de Carlas Pérez, a carreira e de Alfon, o control moi bo de Alfon, pico do área, vai secar adentro Alfon, saco envío, segundo pau, non chegou Pablo Durán, e vai evitar, si, consegue evitar o saque de banda Carlas Pérez, dándolle continuidade ao xogo. Un amago aí ese contragolpe do Celta, porque ia con vantaxe aí Carlas Pérez en carreira. Sí, a verdade é que é unha... Que botaco, agora agarda un segundiño porque Hugo Álvarez intenta o con perna dereita. O disparo de Hugo márchase tras la parada de Bursak. Insiste o Celta por este costado, antes no contragolpe que decía Juan, agora con esta ocasión de Hugo Álvarez. Sí, o que dicíamos, ao final é unha seña de identidade tamén dos equipos de Claudio, ¿no? Cando perde a pelota, recupera a pelota, perdón, xa vai César rápido para montar o contraataque, bueno, agora esta ocasión clara que tuvo Hugo Álvarez. O saque dende o Curruncho, acaba en nada, rexeite do Vizela, estaba para agardar a roupa Fran Beltrán, e tamén Miguel Román. Xoga Fran Beltrán, capitán do Celta nesta segunda metade, pide algo de calma Beltrán, xoga con Miguel Román, Miguel cara atrás con Carlos Domínguez, minuto Miguel 68. O de Miguel tamén é un caso curioso porque é parecido de Pablo Durán. En categoría juvenil xogaba no Rápido de Bouzas e despois de ir ao Pontevedra un par de campañas, pois está aquí co primeiro equipo facendo unha pretemporada. Creo que ao final é moi importante resaltar todo iso, que ao final cada xogador ten o seu momento, o seu crecemento, a súa edade de maduración, e bueno, é unha auténtica ledicia poder ver esos xogadores tamén que crecen noutros momentos, pois tendo as oportunidades no momento que lle tocan. Bo xogador Miguel Román, gustou moito en Pontevedra cando estivo ali xogando no equipo de Pasarón, gustou moito e agora ten oportunidade con Claudio Giraldez no Celta, no primeiro equipo. Xogou Vizela dende atrás, a presión é de Alfon, tamén avanza liñas Carlas Pérez, mete por dentro, aparece o dianteiro Unzueta do Vizela, envío longo, agora que non pode chegar Tavares, o que chega é Hugo Álvarez para montar un novo ataque do Celta. Unai Núñez en horizontal, xogando en curto con Carlos Domínguez, de novo con Unai, pase tenso cara ao pé de Hugo Álvarez, cae Hugo Álvarez, vai sinalar a falta de Castaño sobre Hugo Álvarez. As protestas dos portugueses, pero vai ser posesión para o Celta. Quere sacar rápido xa Hugo Álvarez, Faino xogando con Beltrán, este con Unai, e volta a empezar. 4-0 está a gañar o Celta neste segundo amigable da pretempada 24-25. Pode haber fora de xogo, sí, hai fora de xogo, vai ser bola para o Vizela. Dicíamos antes, Juan, que o resultado é o de menos nestes encontros amigables, pero gañar é tamén algo a ter en conta pola confianza, non? E se gañas con esta claridade, porque estamos a ver a un Celta hoxe na lomba que ten a situación dende o primeiro minuto, se mencionamos ese tanto de Dubicas no minuto 1, moi controlada. Sí, a verdade é que sí, o que comentábamos no primeiro tempo. Ao final, pois, o resultado non é o máis importante neste partido, pero sí que suma. Pois, no primeiro encontro, pois, remontar un 2-0 en contra como un equipo de Champions League como é o Benfica, e bueno, neste caso pois gañar holgadamente, encima cos dos dianteiros que están xogando, batendo gol, pois é algo importante que seguro que vai seguir para que a construción do equipo de Claudio pois sea moito máis cómoda. É verdade, hai o dato, non? Marcou Dubicas un hat-trick na primeira metade, agora marca o outro dianteiro que está a xogar hoxe no Celta, Pablo Durán. E todo ten que ver seguramente coa competencia, non? Que xera pois a chegada da nova fichaxe do Celta, de Borja Iglesias, que seguro que cando teña Borja a oportunidade de xogar tamén vai querer demostrar que ten os goles nas súas botas. Mancouse aí Carlas Pérez, vai a ver se o árbitro detén o xogo, botan a pelota fora aos portugueses. Claro, son cousas da pretempada, hai que tratar de evitar esas cousas, non? O de mancarse, mellor non. Sí, ao final é algo que vai no xogo, que é difícil, pero cando vas forte pois a todos os balóns, pois pasa isto. Normalmente pois sempre pasa en pretemporada algunha lesión. Momento que lle pasou a Mijailo Ristic, no partido do Benfica outro día. Sí, algún momento no que se chega a destempo, algún pois problema muscular ou algunha torcedura de nocello, pois son cosas que poden pasar.
Boa presión agora de William Swedberg para incomodar a saída de balón do Vizela. A xente dende o graderío animando o Real Club Celta. É un partido amigable, pero o ambiente é de competición, porque estamos comprobando hoxe en Vila García de Arousa que a xente está moi involucrada co Celta. Xoga o Vizela dende atrás, liñas adiantadas do Real Club Celta nesa presión, e Alfon o que quere presionar, tamén Carlas Pérez. A saída complícaselle aí o Vizela, un Zueta que perde o balón, segue a aguantar a bola, acaba perdendo, non hai falta, conduce Fran Beltrán, pode golpear, ergue a cabeza, o disparo de Beltrán e a parada de novo de Bursak, voando sen motor o porteiro do Vizela. Xa fixo este home algunha que outra parada interesante nesta segunda metade, Juan. Sí, a verdad que estamos tendo pois ocasións máis claras, chegando máis rápido a portería contraria. Por exemplo, agora Alfon a orientación, a presión, como despois va ao espacio, pois xogadores agora físicos que queren demostrar, que queren tamén demostrando que veñen do filial que merecen e que queren oportunidades, e todo ese fame de crecer e de ter oportunidades, pois tamén o están poñendo no terreo de xogo. Pois o máis destacado do Vizela na segunda metade o seu porteiro Bursa, con paradas de mérito ante disparos como o que vimos agora de Fran Beltrán. Aquí vémoslo repetido con perna esquerda Beltrán, a man cambiada, non? O porteiro do Vizela, boa parada. Volvemos ao directo, cando estaba en posición de fora de xogo Pablo Durán nesa carreira. Vai haber máis cambios, parase o xogo, vai haber cambios no Vizela. Pensamos que no Celta pouco movimento máis, non, Juan? Porque, claro, o equipo é completamente distinto da primeira metade. Sí, ademais agora mesmo, minuto 75, non hai ningún xogador realizando exercicios de crecemento. Entendo que outro día ao xogar o primeiro partido Iván Villar, pois este partido non xogará, e tamén non hai ningún xogador máis disponible no banquillo. Sí, evidentemente agora os cambios prodúcense no conxunto portugués, porque aínda estaban xogando pois futbolistas que tiveron participación na primeira metade, pero no caso do Celta, comentábamoslo antes, xa fixera Claudio os cambios no descanso, poñendo no terreo de xogo un equipo completamente distinto, non? Nesta segunda metade. 4-0 gaña o Celta. Recordamos os goleadores, 3 tantos de Tasos Dubicas, un de Pablo Durán ata o momento, minuto 75 xa de partido. Xoga dende atrás Bursak, o porteiro do Vizela. Parece que agora o Vizela cos trocos vai xogar máis cunha liña de 5, con 3 centrais e 2 medios centros, un pouco máis similar ao que fai tamén o equipo de Claudio. E veremos como danse estes últimos 15 minutos, un sistema un pouco máis igualados e máis por pares en todas as zonas do campo. Roba o Vizela, balón para Semedo, quería progresar por este carril dereito Prosper, o que rexeita o balón neses intres finais foi César. Saque de banda rápido pro Vizela, quere presionar Williot, consegue recuperar a bola, cae Williot, sinala a falta, aplica a lei da vantaxe o colexiado. Círculo central, conduce Fran Beltrán, rebasa a liña divisoria. Beltrán buscaba no carril dereito a Javi Rodríguez, non atopou, volve o balón a Beltrán, pide aquí no costado esquerdo Williot, acaba xogando cara atrás Miguel Román, Miguel de novo con Beltrán, ergue a cabeza Beltrán, agora sí, envío longo de Beltrán, cambiando a orientación, bola para Hugo Álvarez, e Hugo con Unai con Miguel buscaba de memoria, penso que de memoria William Swedberg, pero o non erguer a cabeza nesa xogada, nese intre onde William tiraba o desmarque cara adentro, pois non atoparon entendemento, Juan. Sí, ao final William tamén ven desa xogada da conducción onde recibe o golpe e continúa. E sí, ao final pois é o que comentábamos antes, ir adaptando eses mecanismos, esas mobilidades dos xogadores, un pouco en función do que quere Claudio, que vayan entendendo o xogo e a concepción dos diferentes movimentos en función das zonas do campo. Recupera o Celta Beltrán, previamente roubou o balón Hugo Álvarez, agora quen xoga é Carlos Domínguez. Carlos en horizontal con Unai
Unai cara arriba, carril izquierdo, aparece Hugo Álvarez, bo pase de Hugo, boísima triangulación, Miguel Román e Williot, cae Williot no costado izquierdo, vai se cara ao banderín de córner, ten que retrasar Williot, busca de novo a Hugo Álvarez, e o de Ourense xoga con Unai con Carlos, Javi Rodríguez, Carlas Pérez, boa triangulación agora do Celta pola dereita, e a posesión longa, imos ver se non perde o balón Beltrán, acaba perdendo o Coiro, a ver se o Vizela pode contragolpear, non, porque o repliegue do Celta tamén é bo. Este tipo de conceptos tamén hai que valoralos na pretempada. Sí, por suposto, ao final o equipo cando perde o balón veuse en todo momento do partido, repliega rápido, encontra sempre o camiño corto a portería, é moi difícil meterlle mano nun contraataque. Sempre hai xente presionando a pelota, e se non se pode recuperar a pelota, pois xente xa colocada para gañar a profundidade defensiva. Moi ben no repliegue o Celta, ven tamén na presión, aquí intentaba o Fran Beltrán, non puido, rexeite do porteiro do Vizela, contundente aí coa testa Carlos Domínguez para recuperar a posesión dos nosos. Miguel Román, bo pase de Miguel Román cara a Alfon, quire tirar o autopase a Alfon, a piques estivo de marcar Alfon, moi atento, moi activo aí Alfon, un amago aí nese último toque, medio sorriso agora de Alfon aí, porque a piques estivo de marcar con ese autopase. Vémolo repetido agora. Aí está a xogada. Sí, ao final Alfon, porque chega ben o defensa, Sí, a verdade que moi ben. Alfon fai un desmarque ruptura fantástico, sempre un xogador que está pensando en buscar portería, en ir hacia adiante, e non é casualidade que a temporada pasada co filial pois fixera todos os goles que fixo e fora un xogador tan importante. Sen dúbida, aí intentaba o Alfon, quedan 10 minutos de encontro, estamos algo máis de 10 minutos, 79 xa de partido, 4-0 gaña o Celta en Vila García de Arousa ante o Vizela. E os portugueses que seguen intentando acumular porcentaxe de posesión. Agora dende atrás a Anthony con Castaño buscando a Semedo, unha topa aí, unha boa postura para controlar Semedo, e perde de novo o balón o Vizela. Este Fran Beltrán con Alfon, primeiro toque bo de Alfon, Javi Rodríguez con Beltrán de novo, pide xa o balón Carlos Domínguez para darlle oxígeno á xogada e intentalo pola esquerda. Unai Núñez mete o balón en profundidade para a carreira de Hugo Álvarez, boa carreira, tira o caneo Hugo, fora de xogo, parecía que estaba en fora de xogo Hugo Álvarez. Sí, está o Vizela a ter algunha posesión máis, pero bueno, sen profundidade. Ao final os xogadores que xogan un pouco máis entre liñas, como o número 20 Semedo, pois están recibindo moito de costas, é moi difícil darlle continuidade ao xogo con marcaxes tan cercanas dos centrais do Celta. Non, é claro que sen balón o Celta está a facer as cousas moi ben na tarde de hoxe. Ahora pedía man aí Miguel Román, dalle continuidade ao xogo colexiado. Semedo quere contragolpear para os seus, Semedo con Diogo Nascimento, o capitán agora nesta segunda metade, o dorsal número 10 do conxunto de Rubén de la Barrera. Semedo volve cara Diogo Nascimento, e a progresión curtouse aí, non atoparon saída pola dereita, porque o Celta fai ben ese traballo sen balón, o repliegue está a sair ben na tarde de hoxe cando o Celta non ten a posesión e o equipo rival quere contragolpear. Está a costar bastante o Vizela. É o que comentabas fai un pouquiño. Ao final o equipo perde balón e rapidamente a xente que está por delante do balón actívase, e prácticamente cando a pelota chega á última zona hai 8 xogadores do Celta e o Vizela ten que volver atrás. Quere progresar Prosper, acaba cometendo falta o atacante do Vizela, dorsal 25 sobre Fran Beltrán. Vai ser posesión para os nosos, apurando xa os últimos minutos do partido. Estamos entrando xa na recta final deste segundo encontro amigable do Real Club Celta na pretempada 24-25. Polo momento as cousas saen ben coa equipación visitante. O pasado sábado ante o Benfica en terras portuguesas rascamos un empate moi meritorio, e hoxe aquí en Vila García de Arousa o Celta está a gañar con moita contundencia no xogo, sen sufrir, e tamén no marcador. 4 goles a 0 polo momento, 3 de Dubicas, 1 de Pablo Durán. César, presión dos portugueses,
arriscando un pouquiño agora o Celta. Miguel Román por dentro ante o pase de Carlos Domínguez, aí hai pérdida, recupera o Vizela, balón para Unzueta que descarga, Busnich xogando cara atrás, o repliegue bo do Celta de novo ante a presión de Carlas Pérez, obrigados os portugueses a atacar pola dereita, o centro de Castaño non é bo, petou nas costas de Williot, quere contragolpear o Celta, quere correr Williot, ten zancada, ten potencia, que carreira de Williot Swedberg, vaise plantar no área Williot, non lle saiu aí o caneo final, e a xogada morre con ese rexeite do defensor do Vizela. Que potencia, falábamos antes do físico de Williot, canta mellora nese sentido, cando falamos da potencia física da zancada de Williot Swedberg. Boa xogada. Sí, ao final é un xogador que é unha maravilla velo correr hacia diante, ten unha perna moi longa, unha zancada moi larga e bueno, creceu moitísimo niso. Ao final toda a xogada ben pois dunha recuperación, pero unha salida de balón que fai César onde o equipo arrisca, hai unha pérdida, se activa a defensa e bueno, vemos diferentes cousas de diferentes matices que creo que van a ser moi continuos no Celta desta temporada. Ollo córner, buscaba rematador, non atopa, Fran Beltrán pechando, como sempre neste tipo de xogadas, e xogando cara atrás con César busca algún apoio, decide enviar longo, a carreira que non chega a bo porto de Pablo Durán, e volta a empezar do Vizela. Bo movimento agora de Diogo Nascimento buscando a Semedo, xogando por dentro, a presión é de Fran Beltrán. Tamén se falamos de físico, de zancadas, corre moitísimo Fran Beltrán, abarca moito campo co seu movimento, e parece que tamén está ben físicamente Beltrán. Sí, e sobre todo un xogador que vemos co brazalete de capitán con apenas 22-23 anos, que leva xa varias tempadas aquí xogando con moitos adestradores, sendo un xogador importante que, bueno, creo que tamén toda esa capacidade que ten de correr comeza a dominar un pouco máis, comeza a correr cun pouco máis de orde, e que sen dúbida está chamado a ser un xogador moi importante deste Celta. Evidente, ten galóns xa Fran Beltrán neste plantel. Vai Williot, tamén quere ir acumulando galóns Williot Swedberg, outro que pode ir nese camiño. Hugo Álvarez xogando cara atrás con Unai, de novo Beltrán, ergue a cabeza Beltrán, ten dúbida, xoga cara atrás Carlos Domínguez, último home do Celta, xogando cara a súa dereita con Javi Rodríguez. Alfon por dentro, primeiro toque de Pablo Durán, bo para Javi Rodríguez, insiste o Celta pola dereita, Carlas Pérez, Alfon, volta a empezar buscando a esquerda agora Unai Núñez. Williot, presionado Williot, algo de dificultade aí neste ataque do Celta, pero non lle queima o balón, é lóxico, é o que piden tamén os adestradores, non? Oye, se temos que ter posesións longas, pois arriscamos un pouquiño máis, temos algo máis de criterio, que non queime ese balón nos pés. Sí, sobre todo o que estou ver é un Celta moi cómodo ca pelota, un Celta seguro, un Celta con confianza, moi valiente, e que o que ti comentas, non ten medo. Eso é algo moi importante que sí que moitos entrenadores din, pero que despois hai que asumir que queremos que os xogadores arrisquen e que os xogadores teñan a pelota, pois tamén en moitos momentos a van a perder, e bueno, é algo no que Claudio insiste moito, no que se ve que está detrás, e que o equipo en todo momento sempre tamén está preparado para recuperar a pelota, para tamén poder perdela e ser valiente con ela. Intentaba o Alfon dende lonxe coa perna esquerda, marchábase ese disparo moi desviado, vai ser saque de porta a prol do Vizela. 4 minutos para chegar ao 90. O peixe está vendido en canto ao resultado, pero nos temos que continuar analizando cousiñas interesantes do xogo do Celta na tarde de hoxe no Estadio Municipal da Lomba. O control de Carlos Domínguez. Temos que comprobar tamén se hai ou non máis goles ata o final do encontro. Sí, verémolo. Aproveitando agora este momento de posesión longa que víamos por aquí tamén o Sotelo, que outra anécdota relacionada co torneo da Arousa. Recordo perfectamente
que ese ano cando Alex Sotelo dirixía o equipo, pois foi aquí neste torneo de Arousa onde Hugo Sotelo comezou por primeira vez a xogar como mediocentro. Ata antes pois era un xogador máis de xogar por fora, de lateral, e en ese torneo pois sendo campeón fixo un torneo fantástico xogando en mediocentro, e foi onde un dos seus primeiros inicios xogando nesa posición onde agora está xogando no primeiro equipo. Que bonito, a xente coas luces do móvil na grada do Estadio Municipal da Lomba, cánticos animando o equipo, e o Celta que responde no céspede. Vai Carlas Pérez, diagonal de Carlas Pérez, xogada típica do extremo catalán, remata en falta pro el do Celta, pode ser perigosa, Sí, ao final pois estamos perdeu a bota aí Carlas nesa acción. Sí, estamos o que comentabas, nun partido idílico, vivindo o celtismo, o equipo gañando, xogando ben, e se transmite no campo que está buscando pois continuamente facer gol para agradecer a toda esta afección desta zoa de Vilagarcía e do Salnés que está aquí vendo o partido. É que no Salnés hai moitísimo celtismo, estamos a notar na tarde de hoxe. Ollo a falta. Falábamos antes de galóns, vimos comprobar agora a ver quen golpea. Está a acomodar aí o balón Hugo Álvarez, pode ser Hugo, perfectamente. Tamén está Carlas Pérez nesa posición, a falta vai ser directa. Minuto 88 de partido, ou Carlas ou Hugo. Ímolo comprobar, falta pro el do Celta. Perna dereita, Hugo Álvarez, marcha desviado o disparo de Hugo Álvarez. Con intención, pero tamén este tipo de xogadas, faltas directas, pois serven para gañar confianza, non? Por suposto galóns, que dicíamos, non? O xogador, vou tirar eu a falta, demostra tamén esa confianza cando suceden este tipo de accións. Sí, o comentaba Iago nalgúnha entrevista cando lle preguntaban por él. Hugo, aparte, é un xogador que nas zonas do campo que xoga pois ten que aportar máis goles. É un xogador que ten capacidade para iso, pois a temporada pasada fixo algún gol, momento moi importante para que recordos dese gol ante o Athletic Club en Balaídos, que golazo. Sí, e ten que seguir sumando, bueno, que poda tamén facer perigo en balón parado, en outro tipo de situacións, pois é importante para iso. Pois estamos xa chegando ao último minuto de partido en Vilagarcía de Arousa, Celta media, contando o que sucede no segundo encontro amigable do Celta de Claudio Giraldez nesta pretempada 24-25. Ataca o Vizela, Prosper dentro do área, Prosper quere marchar cara adentro, o disparo de Tavares, durme xa nas luvas de César, ben César aí nas intervencións que tivo nesta segunda parte. O porteiro do filial celeste, hoxe xogando co primeiro equipo. Sí, e ademais, por exemplo, vese, falábamos agora de Hugo, súa capacidade defensiva, e vese agora o esforzo defensivo nese 1 contra 1, a capacidade que ten para frear e arrancar rápido e non ser superado, e bueno, sempre un xogador moi inteligente tanto con balón como sen balón. Ata aquí chegou o partido en Vilagarcía de Arousa, o árbitro sinala o final do encontro, victoria do Real Club Celta ante o Vizela, unha victoria do Celta que serve para gañar confianza. Hai que seguir traballando, lóxico, pero gañar en verán sempre está ben, sempre é positivo. 4-0, victoria do Celta no Estadio da Lomba, 3 goles de Tasos Dubicas na primeira metade, o hat-trick do dianteiro grego, un tanto de Pablo Duranxa no segundo tempo. Saudándose os xogadores cos colexiados, vemos tamén na imaxe a Claudio Giraldez, supoño que estará feliz Claudio do que está a ver do seu equipo ata o momento nesta pretempada. Valoracións do partido deste 4-0 entre o Celta e o Vizela, a Juan Recondo. Pois creo que é un partido moi interesante onde o equipo vai sumando diferentes aspectos. Vese a un Claudio agora pois insistindo e seguindo o partido xa unha vez rematado, e bueno, creo que moitas cousas positivas, os goles dos dianteiros, a capacidade defensiva do equipo, momentos diferentes con ese balón, e bueno, un partido moi interesante para seguir construindo equipo, para seguir mellorando a nivel modo de xogo e poder chegar ao mellor preparados ao primeiro partido da Liga. Pois esperemos que sí. Imos vos deixar agora coas mellores xogadas do encontro de hoxe en Vilagarcía de Arousa. Juan Recondo, moitísimas gracias por estar hoxe na retransmisión, Juan. A ti, José, un placer, aquí estou para
cando me precises. Vémonos nas próximas retransmisións en Celta Media. Gracias a Juan Recondo, graciñas tamén a todos vos por estar aí seguindo o partido en Celta Media, e convídovos a continuar con nós na pretempada do Celta, nesta pretempada 24-25, o vindeiro martes, xa na nosa casa, na Cidade Deportiva Fouteza, no que vai ser o terceiro encontro amigable deste verán ante o Sporting de Xixón, de Rubén Albés, outro celtista que vai volver á súa casa. Iso vai ser o martes. Por hoxe, despedímonos xa dende o Estadio Municipal da Lomba en Vilagarcía de Arousa. Moi boas noites e gracias por estar. Gañou o Celta 4-0 ante o Vizela.